incluso nos piores anos da represión franquista, ali non se notaba prácticamente nada, é dicir, sempre houve Entroido, sempre, sempre, sempre. Bueno, eu son mitad de Maceda, mitad de Xinzo, e ali en Xinzo sempre din que hai xente que durante todo o ano non lle ves os dentes, porque nunca rin, están sempre serios, e chega o Entroido e transformas, e iso é xente que nunca ves sorrir e de repente pues, decide ser unha bailarina e está completamente inmerso. E iso só se pode dar no Entroido. Que modelo de Entroido de Carnaval é o que queres definir. Aquí parece que hai quen aposta por convertir Ourense no Magaluz do noroeste da Península Ibérica. Estamos falando do que é o Entroido. O Entroido pa ali na nosa zona, ese tema do que é os follateiros, o sea, a vestimenta que eu estou representando hoxe, que son os follateiros, sempre houve esa cousa, e era raro que foras a un Entroido donde fora ali por alrededor, en Grou, en Xendive, en Torno, en Xeás, ou Ganceiros, ou por ali, por os nosos pueblos, que non houbera un persoaxe que non levara os follatos. A finais dos 50, o propio goberno civil autorizaba os bailes con mascarita, é dicir, con esa perda de identidade cando era terriblemente prohibido por todas as leis. Por que? Porque sabían que ese sentimento era tan forte que non podían ter nada para prohibilo. Que o Entroido é do pobo e é po pobo. É dos nosos pueblos. O que veña de fora está moi ben. Que veña e que o vexa e que o disfrute na medida do posible, desde logo, pero non é para eles. Non é facer un Entroido para o que veña a vernos. Non, estamos equivocados. O Entroido é noso, é a nosa identidade do noso pueblo, de cada un dos nosos pueblos. Entonces, está moi ben que veñan a vernos, pero temos que conservar o noso. E temos que facer para nós, non para os que veñen de fora. Non para que veñan 3 autobuses a vernos e coman androlla e se diviertan. Non, señores, é noso. E é para nós. E o que veña de fora, benvido sea. Sempre que veña con respeto e, dende logo, respetando a tradición e respetando as nosas reglas dos nosos entroidos. Respetando as nosas reglas. Das nosas figuras que non se tocan. As nosas figuras hai que respetalas desde o primeiro momento e saber onde ves e saber o que ves e o que te arrisgas. Se che botan fariña, pois neniña, en Viana bótase fariña. Benvidos, benvidas a unha nova conversa do ciclo Sen Ourense non hai país. Creo que nin 2 semanas pasaron dende a anterior conversa na que falamos sobre Mercosur.
pero por sorte hoxe vamos falar dun tema un pouco máis agradable que é o Entroido, e ademais é un tema que xa tocamos noutro podcast de Sen Ourense non hai país, que tedes subido no iVoox, no Spotify, tamén na canle de YouTube. E, como digo, hoxe vamos a falar desa gran festividade da cultura galega, posiblemente a maior, que é o Entroido, e para iso, ao igual que no ano pasado, témolo dividido en dúas mesas con varios entroidos que veñen de distintas zonas do país, tamén con unha persoa que vai ser que nos introduzca xa dende unha perspectiva máis teórica do que é o Entroido e do seu significado, non? E sobre iso é sobre o que vamos a falar xa nestes días grandes do Entroido. En primeiro lugar, temos connosco a Samantha Barreira, que é de Verín, concelleira de Cultura, Festexos e Turismo. Moi boas, benvida. Buenas tardes, gracias. Graciñas por estar. Temos connosco tamén a Iván González, do Entroido Ribeirao. Benvido. Moi boas, graciñas. Graciñas por estar contigo. Aparte, penso que xa fixéramos En pandemia, unha conversa. Sí. Que, bueno, que a verdade que foi dentro desas primeiras xornadas do Orgullo Galego, pero que, bueno, deso falaremos outro día. E, por último, temos connosco a Rafael Quintía, antropólogo. Benvido. Hola, que tal, Borja? Nada, bueno, ti xa és tamén como da casa, non, en Orgullo Galego, últimamente. Nada, darvos a benvida a todas e todos, e un pouco para comezar, non? A primeira pregunta que quero lanzar é, porque claro, o Entroido para moita xente é unha festa que se celebra aí 2-3 días nos que hai que ir a pasalo ben, pero certo non é que o Entroido é moito máis que iso, é algo que a xente, sobre todo, que o vivides na vosa zona, está moi arraigado, vai tamén as vosas raíces, non? Entón, a primeira pregunta que teño, vou contigo, Iván, que é para ti o Entroido, que significado ten? Para mí o Entroido é o máis importante que hai ao longo do ano, con moitísima diferencia. Non só son 2 días ou 3, como ben dixeche, é o percorrido que faz para levar hasta chegar a 3 días, botas unhos meses dun traballo que nunca se ve, pero que faz por amor ao arte, porque é a cousa que máis queres. Bueno, pois no noso caso eu diría que é unha pregunta complexa, por lo menos para responder dunha única maneira, non? É un Entroido, certamente, pero creo que son moitos os sentires, porque cada un lo vive desde un lugar, pois hai que no vive dende o orgullo de ser o símbolo e emblema do cigarrón, hai que no vive dende a creatividade das carrozas e comparsas, hai que no vive dende a camaradería dos compadres ou das comadres, hai que no vive máis pois en familia, desde esas tradicións do capuchón, da fariña. Bueno, hai moitas maneiras de vivir o mesmo Entroido e creo que iso é o que o fai tamén tan único, non? Que non hai unha forma única de definilo. O que sí que está claro é que é unha tradición, é unha herdanza e por suposto é un sentimento, e así se transmite tamén de xeración en xeración. E no teu caso, Rafa, xa dende unha perspectiva máis teórica, bueno, ti és antropólogo e un dos teus campos de estudo, non, dende hai moitos anos, o Entroido, cal dirías que é o significado do mesmo, eso, que representa, non, e que importancia ten para a nosa cultura e o noso povo? Claro, unha cousa é o que significa ou o que é para a xente que o vive, outra cousa é para, desde un punto de vista, digamos, externo ou de estudo. En termos sociolóxicos, o Entroido que se denomina un feito social total, porque abrangue todos os aspectos que configuran o que é o mundo social dunha comunidade. Hai unha parte estética, a potencia estética é brutal no Entroido, hai unha parte xurídica, porque durante o Entroido impera unha nova normatividade diferente a que impera no resto do espacio-tempo que non é o tempo do Entroido, non? Unha especie de tempo sagrado. Ten unha componente social, por suposto, ten unha componente política, hai crítica, hai sátira, hai ritualización do conflito, ten unha componente cultural, é unha herdanza, que ten que ver coa identidade colectiva dun grupo, dunha aldea, dun concello, e incluso ten unha componente económica, porque móvese a economía, hai comidas, hai festa, non? Entón, como digo, é un feito social total, pero si é, sobre todo, eu creo que para a xente, dende un punto de vista máis subxetivo, máis, digamos, experiencial, é un sentimento. É unha forma de sentir diferente, de vivir unha realidade no que a través dese rito tan complexo e tan estructurado, ao final se reforza a trama social desa comunidade, se reforza e se proxecta a súa identidade de cara a eles mesmos e de cara a fora. Por eso eu sempre digo que o Entroido, se algo é un asunto moi serio.
E hai un documental, creo que é dos anos 80, non? Que era sobre, bueno, en concreto era sobre Entroido de Laza, e dicía, non, que isto pregunto vos, Iván, Samantha, en ese documental dicía que o Entroido é o que rixe o ano ali, non? Ou seja, é no que a xente está esperando todo o ano e é a medida do tempo. Non sei se no vosso caso, nas vosas zonas, é algo semellante tamén. Sí, é algo moi parecido tamén. A parte, há moitos horas colocas, porque dependendo se cae cedo, se cae tarde, horas colocas aí. Claro. Pero máis ou menos que... Cando foi isto? Antes do Entroido ou despois? E entón a xente xestiona máis ou menos pola época do Entroido cando pasaron as cousas. Sí, dende logo unha medida de tempo e tamén de organización, porque a partir de que remata o verán, xa a nosa mente está a modo Entroido, case o Nadal é un trámite para chegar ao Entroido, xa a xente empeza a construir carrozas, comparsas, xa dende moi cedo, porque o traballo tamén é moito e precisase o tempo, por iso anos que cantan cedo como este, tamén nos meten máis apuro tamén. Logo hai un tema, non, que sí que quería tocar, e é que hai moitos entroidos que se estudamos, non, en algúns casos desapareceron polo franquismo, despois pola presenza, non, da guerra, despois a guerra, noutros casos desapareceron pois polo despoboamento, moita xente que foi abandonando os sitios, e xusto agora estamos vivindo un proceso de recuperación, bueno, que xa ven de anos atrás, non? Nos vosos casos, os vosos entroidos desapareceron en algún momento, tiveron ese proceso de recuperación ou de volver a celebralo, ou sempre tivo continuidade? E logo vou contigo, Rafa, sobre un tema semellante. Pois no noso perder como perder non se perdeu, sempre se seguiu facendo. Estuvo prohibido durante o franquismo, pero seguiuse salindo igual. De feito, ainda hai unha anécdota que ali poñan os cinto campanillas, cando escoitaban que viñan, quitaban o cinto, tiraban e marchaban correndo. E ese cinto, unha vez que veio a Guardia Civil, colleu o cinto e levou o cuartel. Por unha amistade deronse cambiado as campanillas de noite, as boas, e poñerlle unhas malas, porque iban destruir as campanillas e o cinto. Claro. E ao final deuse recuperar o cinto sin as campanillas, facendo escote entre todos os veciños, para poder recuperar o cinto. Sí, porque aparte falamos da vosa aldea, non? Pero quero dicir, o voso entroido era semellante tamén nas seus arredores. Sí, antigamente era pola zona de Chantada, pola conca toda do Miño, había prácticamente en todas as parroquias. Agora se levamos uns 12-13 anos, só sobreviven en Santiago de Arriba, e hai que seguir loitando. Hai que seguir, claro. E no vosso caso, en Verín, que hoxe, quero dicir, é un entroido consolidado, dos máis importantes e coñecidos e recoñecidos, non? A nivel galego, quero dicir, tamén viviu esa etapa, non, de persecución ou de incluso de desaparición. Non chegou a desaparecer, certamente, pasa un pouco como no caso de Chantada, pero sí que é certo que o franquismo tamén se deu conta chegado un momento que era bastante imposible prohibir algo que non se podía conter, entón sí que se permitían certos bailes de mascaritas que se chamaban o baile da primavera, entonces a finais dos 50, principios dos 60, tamén hai anécdotas de cando estaban arranxando o que hoxe é a Luis Espada, non? Entonces veo a Guardia Civil querendo un pouco frenar aquel baile da primavera e a xente puxose a tirarlles os adoquines que estaban arranxando a rúa. Entonces, bueno, creo que dende logo é un exercicio tamén de resiliencia o entroido. Creo que nese sentido resistiu sempre, incluso tamén, pois eso, no noso caso, incluso co fenómeno migratorio e demais, tamén se conseguiu manter sempre, por sorte. No teu caso, Rafa, ti tes estudado entroido, non? Quero dicir, falamos de varios elementos, non? Do franquismo, o despoboamento, moita xente que foi emigrando, aparte especialmente nas zonas máis rurais, non? Entón, cale sería a túa explicación de por que foron desaparecendo, non? Porque moitas veces falamos de o entroido en Ourense, pero no seu momento estaba en todas as parroquias e aldeas, non? Sí, como ben dís, o entroido estaba vivo en todas as aldeas e parroquias de todo o país, non? O tema da prohibición, bueno, o entroido leva sendo prohibido dende, bueno, a nivel histórico. As primeiras leyes de prohibición son dos reis católicos, o sea, sempre o Estado e a Igrexa intentaron prohibir o entroido por motivos diversos, non? E non se conseguiu, incluso durante o franquismo, pois a xente permaneceu facendo, non? Que acabou co entroido? Pois non acabaron as prohibicións, acabaron os propios cambios socioeconómicos que foi sufrindo, sobre todo a sociedade rural. O entroido é unha festa rural, non? O que temos nas cidades é unha versión domesticada e descafeinada do que é o entroido, non reducido meramente lúdico e estético, non? Pero, sobre todo, a maior parte dos entroidos perdéronse, sobre todo nos anos 50, 60, 70, con incremento da migración, non? E o abandono do mundo rural.
Hai dous factores. Primeiro, o entroido é cousa da mocidade. Participa toda a comunidade, pero normalmente o motor o que iniciaba o entroido era a mocidade, non? A mocidade o emigrar, non? O cambiar incluso as dinámicas demográficas. Antes, cando vas falar con calquera persona maior en calquera aldea, dixe, antes por casa había 8, 9 mozos, non? En unha aldea había un montón de mocidades, de repente eso se reduce. Entón, por unha parte, ese cambio, non? O incremento da urbanización, da industrialización, ese cambio e desarticulamiento do mundo rural, coa migración. Curiosamente, Ourense, que sufriu tamén moita migración, non? Pero conservou de alguna maneira un pouco esa estructura tamén rural que lle garantizou que en moitos lugares seguise máis viva frente na costa, onde os grandes polos urbanos foron factores de atracción de moita poboación, non? E aparte a costa sempre máis permeable a outros cambios. Eu poño exemplo da miña parroquia, tivo entroido vivo, e son de San Martiño de Salcedo, Concello de Pontevedra, vivo hasta o ano 96. Os rapaces saíamos de mascaritas, como nos chamábamos. Un entroido moi rico, con sermón, con oficios, con moitas cosas. E foi nos anos 90, precisamente porque a xente xa empezou a sair en Pontevedra, que está lá, a cidade, o entroido máis o carnaval urbano, e foi fagocitando eses entroidos das zonas periurbanas e das parroquias, sobre todo ao redor de núcleos grandes, non? Entón, son moitos factores que influíron na desaparición do entroido, non? En os vosos entroidos, porque hai nalgúnas zonas que incluso xa se dá situación de que xente que emigrou para as cidades, que os seus fillos naceron nas cidades, pero o entroido siguen levando, digamos, no sangue na familia, entón contribúen, non? E axudan en moitas zonas a recuperar eses entroidos e fan parte activa. Non sei se dá nos vosos tamén, onde xente que xa igual vive fora, pero regresa ao entroido e fai parte do mesmo. Nós temos casos, por exemplo, feito unha tía miña que emigrou para Barcelona, os netos que se naceron ali e todo o rollo veñen todos os anos, a filla pilla as vacacións no traballo para vir o entroido, e as súas vacacións é o entroido, e viven no tanto como se naceran aquí. Sí, un pouco na mesma línea. Eu creo que é algo que sí que traspasa eso, incluso, bueno, todo o que ten que ver un pouco a nosa cultura máis alá do entroido, pero sí que o entroido é algo que, no que se reproduce tamén de xente incluso que nunca naceu, o sea, que non naceu aquí e nunca viviu aquí, pero sin embargo, incluso danse casos de pais que non volveron ao entroido e sin embargo os seus fillos, unha vez que o conoceron, siguen vindo cada ano. Nos, de feito, en Verín, pois, unha anécdota das un premio que é o premio Fidelidade, que precisamente se dá a persoas que non viven ou non son directamente daqui, pero que ano tras ano veñen e contribuyen a facer. Aparte, teñen un papel, en moitos casos, moi activo no propio entroido, nas comparsas, nos desfiles, incluso portando traxe, o sea que sí que é algo que se detecta, que traspasa incluso o lugar de nacemento e vínculo diario, está claro. Porque aparte, no vosso caso, en Verín, claro, como digo, hoxe é un entroido moi coñecido, no que vai moitísima xente. Tivo aí un período igual, ese baixón, non, que falamos a época do franquismo, pero, quer dicir, tedes detectado máis ou menos cando foi, que anos ou que década, isto pegou xa un subidón moi grande, porque isto, quer dicir, xa comezos este século xa era un entroido moi popular, non? Sí, a ver, o entroido de Verín sempre se mantivo, quizás tamén porque é unha zona xa máis urbana, igual ten algo que ver co que decía Rafa Quintía, que evidentemente pues, había un núcleo de población grande, eso tamén permitiu que se conservase. Non sabría dicirche con exactitud, igual Rafa ten un dato ao respecto, pero sí que eu penso que a partir de finais dos 80, 90 xa foi como unha... Bueno, non sei se dicirche que creceu, pero sí que dende logo fíxose máis coñecido, incluso creo que tamén por o despertar de moitos entroidos, non? Que ao final a fama dunhos tamén van tirando dos outros, non, evidentemente, pero sí que diría que a finais dos 80, principios dos 90 xa foi algo como moi recoñecible, non, máis alá do propio territorio. Bueno, e de feito, creo que ano 2002, 2003, máis ou menos, aí xa hai recortes en la región de congresos, non, que falan un pouco sobre unha presenza masiva de xente en Verín, Xinzo, especialmente, non, ou seja, que eso xa nos indica un pouco que xa ese boom, digamos, xa viña de máis atrás, non? Pero logo tamén hai un tema que quero entroncar con isto, que é o do papel da mocidade. Eu tamén un pouco polas charlas que vou facendo sobre o entroido, estas xornadas online que fago, ves como
en zonas onde hai moi pouca mocidade, é curioso porque está habendo un relevo xeracional e onde a mocidade está moi implicada en recuperar os entroidos. Entón, quería preguntarvos, no voso caso, que papel ten non a mocidade e que importancia ten, e no teu caso, Rafa, tamén, o entroido non é moito máis que unha festa, non? Xera lazos sociais, vínculos sociais, unha cohesión social, que iso tamén é moi importante para estas zonas máis pequenas, non? Pois, sí, se queres, comentamos eso. Hoxe en día, o entroido está vivo porque sigue cumprindo unha función, non? Eu sempre digo, a nosa cultura non é un fósil morto, unha cultura que cambia dinámica, e o entroido sigue sendo parte fundamental do noso patrimonio cultural e da nosa identidade porque sigue cumprindo un papel importante, non? Que non ten por que ser o mesmo que cumpría hai 2000 anos, ou que hai 1000 anos, ou que hai 500, non? E ten que ver moito coa identidade, co sentimento de identidade, non? Que toda a xente se coordine en toda a comunidade durante un tempo para organizarse, para compartir xuntos, para compartir unha vivencia, para organizar, para traballar previamente, pois preparando os traxes, preparando as máscaras, preparando os teatrillos, os oficios, todas estas cousas que é necesario, non? Require coordinación, require intercambio, non? Require traballo solidario, e además está facendo algo que se proxecta fora como algo propio teu, non? Como unha marca propia que te diferencia, nin mellor nin peor, pero que de alguma maneira, pois como a túa bandeira, non? Entón, eso, compartir eso xenera vínculos moi fortes de identidade. Aparte, todas estas dinámicas que se xeran no entroido que falamos axudan a que a xente se sinta un grupo unido, non? Anda que teña as súas tensións, pero durante ese tempo, polo menos, xenera esos nexos de unión. Fíxate, algo tan trivial pode parecer a simple vista, pero cando se analiza en profundidade, por exemplo, as visitas que se dan entre aldeas, non? De repente, uns veciños van a visitar os outros, chegan ao borde da aldea, antes de pasar a fronteira, que sempre é sagrada, piden permiso, os outros lle dan permiso en verso, bótanse unhas bromas, bótanse unhas loubanzas, todos xuntos acompañan e van recorrendo a aldea e acaban comendo todos xuntos. Eso é un mecanismo social tan requintado para crear vínculos e tecer, non, a trama desa sociedade, que parece incluso diseñado en un laboratorio de psicología social, non? Pero forma parte do propio entroido, non? E por eso está vivo, porque sigue sendo importante, sigue sendo útil e sigue sendo necesario. No vosso caso, como dicía, un pouco, quer dicir, cal está sendo na actualidade o papel da mocidade? Porque ademais a mocidade sempre tivo, bueno, un papel fundamental no entroido. Entón, neste caso, por exemplo, ali no entroido Ribeirao, que aparte é unha zona, como dicimos, non, que o despoboamento é importante, que papel tedes? Fundamental. A xuventude é fundamental. A día de hoxe, nós temos a gran sorte que cada ano que pasa máis xente nova se anima, dos chiquitiños de todos, temos algún con, se ve o ano pasado, 8 meses. Xa se van vestindo e para ir para diante, valos cuidando, sempre seguimos para diante, pero sempre da man da xente que estivo antes, da xente maior, da que tens que aprender e da que tens que ir da man para que vaya todo adiante. E ademais, no vosso caso en Verín, eu lembro o curso pasado, estiven ali nun instituto a unha charla, e cando lle falabas un pouco así sobre cultura, tradicións e tal, sempre requían a man e dicían, bueno, e non te esquezas daqui do noso entroido tal, non, que tamén é algo que levan, bueno, na sangue, e que entendo que tamén teñen un papel fundamental, non? Sí, por suposto, ali sempre, bueno, decimos que o entroido mamase dende a cuna, eso está claro, entón teñen un papel moi activo, sobre todo, e tamén moi importante, eu creo que tamén son conscientes cada vez máis de que o futuro tamén pasa por eles, evidentemente por elas, e teñen un papel moi activo, pois, dende logo, cada vez ali cada vez a figura do cigarrón é máis abundante, cada vez temos máis cigarros e cigarronas, e cada vez máis pequeniños tamén, é algo que antes, por exemplo, había un traxe e casi que se compartía entre todos, quedabache máis grande, máis pequeno, hoxe non, hoxe o mellor chegas aos 30 anos e xa veches uns cuantos traxes por detrás, entonces, bueno, é algo que cada vez está máis presente, e incluso, por exemplo, xoves de mañá nos celebramos o desfile infantil, que se fai, pois, con todos os centros, non só da vila, sino da comarca, son máis de 1600 cativos e cativas, bueno, pois tamén un dos momentos casi máis desexados e disfrutados por toda a veciñanza, porque a verdade fan uns traxes increíbles, aí tamén o traballo dos centros educativos pois tamén é fundamental, tamén como vehículo de transmisión, pero tamén desde
desde o coñecemento tamén, desde unha forma correcta, non? Do que implica. Entonces fan uns traxes pois, para o desfile pois, moi divertidos, moi ben feitos, ademais con materiais reciclados, bueno, todo pasa por un conxunto de creatividade moi interesante que creo que é fundamental, non? Porque os nenos se o viven desde pequenos será a maneira de que unha o sintan propios e dúas e o conserven, que é do que se trata, non? De facer futuro tamén. Claro, e hai un tema tamén moi interesante, non? Bueno, interesante que do máis chamativo que son, claro, os entroidos non é só a figura, hai unha estrutura no que hai moitos ritos, no que hai moitas cousas que se fan, non? Pero nos voso caso tedes algo en común, que son, bueno, as chocas, tedes tamén outros elementos moi característicos, entón vou pasar contigo primeiro, Iván, móstranos aí un pouco en pantalla, porque senón xa me botan a bronca que o ano pasado tivemos aquí varios traxes moi chulos e non os explicamos, entón vamos a pasar un pouco a eso, o que nos traes aí e o que poida ver a xente. Vale, pois eu trouxemos o que é o cinto de campanillas, neste caso o do volante, o grande, estaba formado por 24 campanillas, todas sonan diferente, non vas a topar dous que sonen exactamente igual. Hai machos e femias, dependendo da tonalidade, coiro de porco, porque é o que reflite o sonido. Pois tamén vos traigo que isto que é unha máscara do maragato, non de entre dos cornos porque igual non coñen aquí. E entón trouxen unha dar do oficio, porque das que se utiliza para andar lixeiro. Sí, porque para que non coñezo o voso entroido, digamos, cales son os elementos principais, digamos? Pois nós temos o que son tres personaxes, temos o que é o volante, que seguramente que coñeza a maioría da xente, que é o que leva cinto das campanillas, vai co traxe de vermello e amarelo, leva uns panos e na cabeza levamos o que é o pucho, que é un armazón feito con flores a papel, feitas pétalo a pétalo, rizada pétalo a pétalo, con cintas de cores e no que van unhas bonecas. E iso que representa son os nenos xogando no campo. Claro. Depois temos os maragatos, que é o que dicimos que é o traballador, o negro, o que dá a caña, que a súa función principal é defender o volante. E depois temos os mecos, que son os que fan os oficios, unhas representacións teatrais satíricas, moitas veces demasiado brutas, pero para botar sobre algo de actualidade ou que pasou na aldea ou algo, pero a modo de mofa para pasalo ben. E despois o máis característico, que a moita xente chama a atención, é o cruce das hortas. Nos salimos, subimos acima da parroquia e atravesamos as hortas todas hasta o campo do Moredo, que é onde facemos. Son hortas e fincas que tú un día pola semana durante o ano pisas ao veciño e igual hai tiros. Pero eses días están deseando que ya pases. Porque ten algún significado. Sí, de fertilidade, que por onde che pasa o volante tú vas ter boa colleita. Claro. E non sei se nos podes ensinar un pouco aí a cámara tamén a máscara, porque é unha pasada, verdade? Esta é unha das sencillas que é as de oficio. Hai que das que máis cómoda tens para andar correndo detrás da xente, porque hai a tradición que os oficios que ben por dicía sempre se metaren a desfacelos. Claro. E os maragatos non poden deixar que esa xente se meta. Claro, sí. Entón, látigo, vas co cinturón e leña. E tedes algún elemento máis, quero dicir, que igual a día de hoxe non teñades recuperado ou que non se faga, pero que a xente maior diga, bueno, antigamente sí que había isto ou tal, ou non, en principio quero dicir, tedes a estrutura completa. En teoría temos todo completo. Por exemplo, o ano pasado recuperamos o que era o pucho antigo, que facía máis de 200 anos que non salía, polo menos. Intentamos facer unha réplica, pero que en vez de con pétalo, son pétalos pero con chisme do millo, que a folla do millo seca é tintada con cores naturais. E intentamos facer unha réplica con un armazón tamén como era antigo, pero bueno, deixámoslo, sacámoslo ano pasado e agora está no museo para que a xente o poida ver. O poida ver tamén. Claro, e quero dicir, antigamente tiñan tamén unha serie de días, como agora que saían, ou realmente ao longo de varias semanas saían cando lles petaba? Eran os propios días como eran a día de hoxe, pero durante a semana, as noites, poñías o cinturón e unhos golpes ibas a dar. Claro. Inda día de hoxe, cando tes tempo, vas a día de hoxe xa con temas laborais e tal, xa é máis complicado, pero se non sempre se salía. Claro. Sí. E no voso caso, no voso entroido, tedes aí, bueno, a máscara que podemos ver, que nos podes explicar un pouco, non? Pero contanos tamén eso, que elementos e un pouco cal sería a estrutura do entroido, máis alá da figura, claro.
Pois, bueno, a figura, lóxicamente, máis simbólica, eu creo que máis recoñecible por todas e por todos, pois é a figura do cigarrón, que xa é como, xa é un emblema, máis alá do Entroido, incluso, xa é un emblema como da propia vila de Verín. Bueno, isto en conxunto é a careta, non? Que está composta dunha mitra, que tradicionalmente, bueno, tiña debuxos, pois un pouco tamén máis animistas, despois tamén lúas e soles e demais, pero despois foi introducindose elementos de animais en principio da zona, e despois, bueno, xa se foi ampliando, e hoxe en día o que recollen as mitras pois xa é moi libre incluso, non? Despois temos a parte da carauta, que é unha, bueno, esa cara do cigarrón, pois con esa sonrisa un pouco burlona, tan característica, un pouco de, bueno, que representa tamén ese humor. Temos o nariz tamén tan característico, os podóns que colgan ao lado bueno, a cada lado da mitra, que tamén, bueno, va un pouco na línea de todo ese pantalón tamén dos cigarróns, que está feito de centos de podóns, tamén depende un poquinho do tamaño do cigarrón, pero son moitos. E tamén é importante, ahora que estamos vendo a careta en conxunto, a mí tamén me gustaría facer moito fincapé en que moitas veces falamos, certo, evidentemente, que as figuras tradicionais, neste caso, pois, a do cigarrón hai que respetalas, ten un sentido lóxico de tradición e de respeto por as propias tradicións do lugar, pero tamén ten un sentido práctico. Hai que recordar que todas esas máscaras, como vemos, comparten que teñen unha visión moi reducida. Entón, a un cigarrón veise e síntese de moi lonxe, pero o cigarrón non nos vei. Ten unha visión, como vemos, pois, moi pequeniña e de fronte, non ten visión periférica. Co cal, todo o que quede por debaixo dos ollos do cigarrón, el non o vei, con iso inclúyese xente baixiña, pequeno, sobre todo, pero tampouco os laterais. Entonces tamén ten respetar as figuras e non tocalas, ten unha parte de respeto, evidentemente, pero tamén de sentido práctico, o sea, de non poñer en risco tampouco nin a integridade da persoa que vai dentro do traxe de cigarrón, porque cair cun traxe así, pois, é moi doloroso, a parte de que se pode estropear calquera dos elementos, pero tamén das propias persoas que estamos ao redor. Entonces, deixarlle paso sempre é importante. Creo que este é un momento para transmitir isto, porque non todo o mundo, o mellor, é consciente de que a visión, pois, é reducida. Xunto co cigarrón, pois, temos outras figuras, como por exemplo é o capuchón, que ese sí que non chegou a perderse, polo tanto non falamos de recuperación como tal, pero sí que durante un tempo, pois, digamos que así como a figura do cigarrón foi increchando absolutamente, pois a figura do capuchón non tanto, e iba acompañado da súa mascarita correspondente, que ao final un pouco do que se trataba, pois igual tamén que o cigarrón é ese anonimato, non sabes, a persoa que vai por debaixo, e tamén o capuchón pois tiña grandes petos para poder... Si, se tes por aí. Teño ali, non sei... Témolo por aí. Sí, témolo por aí. No, bueno, contanos si non lo van achegando. Ten uns petos pois moi grandes que tradicionalmente servían tamén pois para levar esa fariña, non? O que nos permite o capuchón, como se pode ver, pois é unha capa grande, un pouco sin forma, e con isto que se conseguía pois non distinguir o corpo da persona que iba por debaixo. Tamén ten unha pequeniña capa por detrás, co cal era unha figura irreconocible, non se sabía se era home ou muller, ni siquiera a persoa que iba dentro. Ten tamén unha capucha e uns bolsillos grandes, pois xa digo, para levar a fariña, que era tan tradicional, non? E ca mascarita, pois con isto non se sabía quen estaba debaixo, e tamén permitía, e sigue permitindo, pois un pouco ese humor, esa burla, esa retranca de meternos ca xente no Entroido, e, bueno, pois tamén de manchar un poquinho de fariña ás persoas que, bueno, incluso que van sin disfrazar, un pouco como advertencia de involúcrate nesta festa, non? E tamén tedes, no vosso caso, testamentos, bueno, non sei se hai queimas en Entroido e todo iso, ou había... Sí, temos pregóns, temos o xuizo do Maragato, que se fai os xoves de compadres, faise un meco que recorre nun carro as rúas da vila, chegas á Praza Maior, a Praza García Barbón, e ali enxuicias ese meco e queimas esa propia noite, e con eso, bueno, pues dá iniciado o Entroido no noso caso, e despois temos o pregón que o facemos o domingo de Corredoiro, que é un pouco, pois eso, o momento onde aproveitas pois para facer esa sátira política, esa burla, esas referencias tamén á historia do propio Entroido, a grandes persoeiros históricos que fixeron tamén a historia que nos trouxo ata aquí, e son un pouquiño as partes máis de lectura que temos no Entroido.
Vou contigo, Rafa, tamén porque, e isto, bueno, é unha pregunta para os tres, non? Pero estamos nun proceso de aculturación, non? Donde vemos que as pequenas culturas, as tradicións, van pouco a pouco desaparecendo, hai cada vez culturas máis hexemónicas a nivel mundial, non? A día de hoxe moita rapazada pois que sabe da cultura coreana e non sabe pois o que ten nas súas parroquias, non? Entón, vos pensades que fenómenos como o entroido, non? E todos estes procesos de recuperación poden axudar tamén a xerar esa identidade, fomentar esa diversidade cultural, non? E combater ese proceso de aculturación. Sí, claro, como ben dis, estamos sufrindo un proceso de aculturación cada vez máis intenso con esta globalización das culturas, non? E iso xenera tamén bastante desorientación, porque se ao final ti non eres socializado, endoculturalizado, non? No teu marco de referencia, na tua cosmovisión, pois ao final perdemos tamén parte da nosa identidade. E loitar contra a propaganda, non, potente dos medios de moitas destas culturas, sobre todo a cultura norteamericana, anglosaxona, é difícil. Entón, mirar a vez que se produce esa globalización, esa desintegración tamén das culturas, estáse producindo un movimento defensivo, non? De reafirmar identidades, non? Incluso desde movimentos indigenistas a movimentos identitarios, non? De diferente índole. Tomar como referente estes elementos da cultura, como pode ser Entroido, empezar a ver que ti tamén tes elementos que teñen esa forza estética que se poden proxectar fora, ou non necesariamente ten que proxectarse fora, non? Porque a cultura é para consumila, é para un mesmo, non? Pero pode, polo menos, incentivar a empezar a mirar un pouco de onde vimos, saber, non? Para saber quen eres, tes que saber de onde vies, non? É moi triste que hoxendía, pois, cada vez hai máis rapaces que saben quen é o Crampunch, pero empezas a falar de personaxes ou de entroidos de Galicia e non nos coñecen, non? Temos un problema de poder proxectar, non? E empoderarnos na nosa cultura, sobre todo na xente nova, non? E estamos consumindo sucedáneos cutres, como pasa co Halloween e estas cousas, cando temos produtos de alta calidade e preferimos, non, deixar que se estropeen na neveira e comer basura, non? Pois coa cultura pasa igual, e eu creo que é importante que se mostre ese potencial do entroido, porque non me canso de decir, temos o entroido máis rico e diverso do mundo. Somos a primeira potencia mundial en entroido do mundo e é posiblemente o dos máis descoñecidos na Península Ibérica e fora tamén, non? Entón, incluso internamente hai un problema, non? Que coñezamos máis entroidos de outros lugares ou carnavales de outros lugares que o noso, non? E cando lle falas destos entroidos tradicionais a xente se sorprende como dicindo, pero que me estás contando, non? Claro. Pois é un problema. Claro, e enlazo con vos os dous, non? Este tema coa cuestión da masificación, quer dizer, hai un boom non de entroidos que poden axudar a combater esta aculturación, pero tamén está habendo como unha masificación dos mesmos, no que hai moitos elementos, non? E dende a xente pois que a veces xera problemas porque non entende onde vai, tema dos fotógrafos xornalistas bueno, da presenza do alcohol en cuanto a que se botellonizan esas festas, non que non houbera antes alcohol nesas festas, non? Entón un pouco como vivides vos estes fenómenos, porque bueno, falamos que é algo que existe, non? Hai moita xente que vai dun xeito respetuoso e non que sempre foi benvida, pero vou contigo Iván un pouco como vivides e como o vestí, non? Todo este tema. Como ben deste tema, a gran parte da xente ven a pasalo ben, a disfrutalo, sempre tes algún iluminado, vamos a chamar así, que non sabe onde vai e pensa que é todo del, pero o máis importante é respetar as propias figuras do entroido. E o tema da masificación, cada ano que pasa vai a máis, e moitas veces a xente non sabe onde vai. Sí. Parece que van tomar un café e acaban ali. E primeiro hai que saber moi ben onde vas, o que vas, porque depois non te podes enfadar porque te mancha nun entroido. Tens que saber moi ben onde vas, respetar as súas personaxes, e non salir en xente arriba. Se ven xente, hai campos para arriba, polas fincas para diante, sí. Pero que o propio sitio do entroido vai ser exclusivamente para nós. Veña xente que veña, claro. Para os tangos maragatos. Claro. Sí, bueno, creo que é a gran pregunta, non? Despois de conseguir recuperar
moitos entroidos, o gran reto é conservalos, non? Conservalos un pouco intactos, a súa tradición, entendendo que a tradición tamén evoluciona para poder manterse, evidentemente. Antes non se botaba fariña triga, lóxicamente, porque eso era impensable, a miña boa pois, ni a coñecía prácticamente. Entonces, bueno, pois, unha vez que non vivimos en casa, se non temos chimenea, pois, xa botamos trigo e non botamos cinza, non? Pero sí que é certo que é unha das grandes un dos grandes retos aos que nos enfrontamos, non? Como conservar esas tradicións fronte, bueno, pois todas aquelas persoas que se achegan descoñecendo un pouquiño, como decía Iván, a donde van, non? E aí creo que tamén é importante, nós temos tamén unha tarefa da que honrarnos tamén como pobo, que é transmitir tamén. Nós temos que transmitir como é o noso entroido. Para que as persoas sepan a donde van, nós tamén temos que contar a donde van e a donde veñen, non? Os nosos entroidos. E creo que é importante tamén como os transmitimos, como nós os vivimos, porque evidentemente tú cando vas a un lugar tamén un pouco te metes nesa enerxía que se crea aí, non? E se non o fas así, pois seguramente non volvas porque non o vayas a disfrutar, entonces tampouco, quero dicir, non pasa nada, vas, probaches, non che gusta, non volves, ok, pero unha vez que vas tamén te empapas moito da enerxía que hai, e creo que nós temos tamén unha tarefa moi fermosa, que igual que lle contamos aos máis pequenos da casa como é o seu entroido, pois tamén podemos explicárllelo a xente que ven de fora, e evidentemente a xente que ven de fora tamén ten a responsabilidade de respetar aqueles sitios onde vai, as figuras onde vai, e dende logo eres moi libre de que che guste ou non, de disfrutalo ou non, pero nós acollemos a todo o mundo, pero tamén pedimos ese respeto porque é a maneira de conservalo, lóxicamente. Teño, para entrar xa no final desta primeira mesa, teño dúas preguntas. A primeira que vos quero lanzar os tres, comezo contigo, non é? Claro, o entroido mudou, non a como era hai 100 anos, agora mudou, agora é un entroido que históricamente sempre organizou a veciñanza, a xente, non? A día de hoxe tamén as institucións teñen aí un papel, hai nalgúns casos, non, nos que igual se prioriza máis o aspecto económico, turístico, non, que o seu valor social. Entón, cal pensades que ten que ser o papel das institucións no entroido, na organización do entroido, non? A ver, eu supoño que aí dependerá moito do entroido de cada lugar, non? Eu entendo que pouco ten que ver o mellor o entroido de Verín, que xa é un entroido que se dá nun ambiente moito máis urbanizado, lóxicamente, entonces tamén, pues, bueno, necesita tamén de outras exixencias que noutras zonas o mellor pois non son tan necesarias, non? Falamos de que nos de media podemos ter unhas 10.000 persoas o día nunhas rúas moi determinadas dun casco antigo, e polo tanto, eso tamén require pois unhas medidas de seguridade, plans de evacuación, tamén o exixe a lei, tampouco é algo do que poidamos nós escaparnos, non? Como institución temos tamén esa obriga, porque a festa é festa cando tamén hai unha parte que é a seguridade que tú non percibes, e así ten que ser, porque todo funciona, non? Nos, por exemplo, temos moitos desfiles ao longo dos días de entroido, eso require tamén cortes de tráfico, require tamén desvíos, bueno, hai unha parte de seguridade que claramente as institucións temos que cubrir, porque é a nosa obriga, non? Hai unha parte tamén de oferta musical que entendemos que sería inviable se se organizase desde o propio pobo, porque require tamén unha inversión económica grande, as institucións tamén temos que apoiar eso, e máis alá deso, o entroido si que é da xente. O entroido comeza en cada un de nós, e unha vez que tú garantes esas medidas de seguridade, que a lei te obriga, evidentemente, e hai unhos mínimos onde as institucións temos que estar presentes tamén no apoio ás asociacións, na difusión, e tamén nesa parte de transmisión cultural, pero está claro que o entroido é unha festa popular, espontánea, e hai unha base, e a partir de aí todo xermola na rúa, en cada un dos veciños e veciñas que o fan, e así debe ser, non hai unha parte espontánea que nunca se debe perder. No vosso caso, un pouco... No noso caso, parecido, pero salvando as distancias, obviamente. Claro. Eu penso que sí que ten que ir digamos que da man, tense que botar unha mão, como ben dixo ela, na divulgación, para intentar conservar todo tal cual está, pero sempre cando, polo menos no noso caso, seguindo exactamente o máximo parecido a como era antigamente. Non no momento de hai que facer isto, non, mira. O noso fais aquí, e daqui non se move, vai seguirse igual como foi sempre. Como ves ti, Rafa, Bueno, unha resposta rápida e de cal pensas que é un tema complexo. É complexo porque non é o mesmo nunha vila como Verín que nunha aldea, non? En todo caso, eu creo que si o entroido é cultura, patrimonio cultural inmaterial,
é gracias ao que chamamos a comunidade de portadores. A comunidade de portadores é a xente, non? Entón, eu creo que as administracións o que teñen é que dar as ferramentas e a financiación, porque antes era todo autoorganizado, para que a base para que a xente organice e logo apartarse e non entrometerse a intentar controlar, domesticar aspectos que teñen que ser espontáneos ou que son esenciais, como o tema da sátira, non? Ese intento de domesticar, de control por parte sempre do Estado, e as administracións son Estado, no Entroido é algo que levamos sufrindo, digamos, dende sempre. Entón, creo que ten que estar a administración, ten que colaborar, ten que axudar, pero deixar que a xente se organice a hora de como eles queren, como comunidade de portadores, como herdeiros dese legado, como queren celebrarlo, non? Obviamente, ten que, claro, grandes viles, seguridades normativas, eso é fundamental. E, por último, axudar a proxectar unha imaxe do Entroido como ben cultural que é, como legado cultural que é. E iso é o que vai axudar a que a xente que ven de fora entenda o que está vendo. Ninguén se lle ocurre entrar nunha misa e subirse ao altar, abrazarse ao cura e coller o copón, verdad? Porque todo o mundo entende cales son as normas, non? Claro, se tío que proxectas é que o Entroido é puramente cachondeo, que hai que diferenciar diversión. Eu me podo divertir vendo a Iván cruzando co pucho e o cinto, pero ele igual non é o concepto de diversión levando un cinto de 15 kilos, igual non é o mesmo que ten un que vai a facer botellón disfrazado de Spiderman. Claro. Entón, claro, proxectar o valor do que está aí, que hai unhas normas, que hai que respetalo, que forma parte da identidade e que o Entroido é sagrado, e se non sabes compartarte, quédate en casa. E bueno, poderíamos rematar xa con esta afirmación, pero como sempre vamos a... É a miña opinión, cada un. Imagino que os que dependen do turismo querrán que vaya máis xente, pero a veces máis non é mellor. Claro. Pero sí que, dándolle continuidade, non, a conversa do ano pasado sobre o Entroido, sí que quería concluir esta primeira mesa cunha recomendación, non? E xa comezo contigo, Rafa. Sería unha recomendación dun Entroido ou dun libro, documental, etc., relacionado co Entroido. A ver, recomendación dun Entroido a mí porme un compromiso, porque, a ver, o que dir, non? Un Entroido galego, recomendoche, non? Dos millóns que hai. Un libro, bueno, hai moitos libros uno sobre o Entroido galego, o Entroido en xeral, sobre o Entroido galego. Sobre o Entroido galego. Bueno, pues te recomendo o meu libro, Descifrando o Entroido. Un manual básico para entender algunhas das cousas, non, da estrutura, da función do Entroido, xa está. Iván, no teu caso? Eu vou aproveitar para recomendar unha curta que fixeron en Chantada, que é o Moredo, a resistencia do Entroido Ribeirao, onde conta a transición toda, salen relatos de xente maior, da xente que está actualmente, da xente nova, e de como só sobrevive Santiago de Arriba ao que era o Entroido Ribeirao. E tamén, se fora do Entroido Ribeirao tiveras que recomendar un, cal dirías? En Galiza hai moitos. Non se molla ninguén. Bueno, pois... Vas recomendarme Entroido de Verín? No, o Entroido de Verín sempre se recomenda, non? Pero entendo que non vale que recomende o noso, porque está claro que ese xa está máis que recomendado para a xente de Verín, por suposto. Pero tamén eso, sempre cos códigos do Entroido de Verín, non? Que é importante. Bueno, eu si me mollo, veña, por que non? Isto... bueno, facer por unha cuestión de sentimento de amizade, tamén de proximidade, non de calidade, que todos son estupendos. O ano pasado recomendamos o de Laza, este ano, pois a mí gustaríame recomendar o de Xinzo tamén, bueno, porque nos une tamén moitos lazos, e a mí úneme personalmente lazos de amizade, así que tamén para romper con ese falso mito, non, desa rivalidade entre os entroidos máis próximos, pois eu quero moito a todos os entroidos de Galicia, e eso me dá pena a veces pois que as datas coinciden e non podes ir a todos, non? Así que... Claro. Bueno, eu vou a recomendar a Rafa o Entroido de Aguas Santas, que senón Manu nos mata, aínda que só recomendei o ano pasado, pero agora que xa está... bueno, eu os comento porque el tamén participou do proceso de recuperación, entón, bueno, é un Entroido que é exemplo. Non sabía que ibas a decir ti, no. Claro. Pero, bueno, vanme permitir unha cousa, porque senón me matan. Eu formo parte do folión da Murela para cá, e recomendo tamén o Entroido de Manzaneda, das aldeas da Murela. Eu pensei que ibas a decir de Manzaneda. Por suposto. Pois nada, con esta recomendación seixámolo aquí, eso, darvos as gracias, porque a verdade foi unha conversa moi interesante, moi enriquecedora, e bueno, como digo eso, darvos as gracias por todo o que nos aportastes hoxe. Moitas gracias a vos. Gracias a vos. E agora, bueno, non marchedes porque continuamos cunha segunda mesa, pero antes vamos a ver aí un pequeno vídeo.
chámame Ana e hoxe imos falar do entroido da miña aldea, a Xironda. Falaremos das súas figuras principais, o entroido e a máscara. O entroido é unha figura xigantesca, antropomórfica, e está feita cunha estrutura de paus de madeira que logo se rodean con palla. Esta figura normalmente elabórase pois cos veciños do pobo o sábado pola noite antes do domingo de entroido e queda colgado da praza esa mesma noite para o domingo de entroido pola mañá estar presidindo a plaza. Pero non é algo tan simple xestar esta figura. Necesitamos máis tempo. Normalmente, cando é o tempo de sementar o pan, sementamos unha leira de pan. Mais adiante, cando é o tempo de segalo, facemos a xeitura e ségase. Con este pan facemos unha meda. E unhas semanas despois facemos a malla. Mallamos este pan, sacamos o gravo e coa palla facemos un falleiro que se utilizará o sábado pola noite do domingo antes de entroido para elaborar esta criatura. Ainda que antigamente non se facía así, senón que a xente nova roubaba a palla nos palleiros dos veciños para poder elaborar. Que destino lle espera o entroido? Pois todos os anos o mesmo, o martes de entroido queimase. Choramos por el e despedímolo. Pero, antes disto, o que imos facer vai ser subastar os collóns de entroido. Xa falamos antes de que tiña un órgano sexual dun tamaño importante. Pois, faise unha subasta entre varias mulleres ou homes disfrazados de muller e, co diñeiro que se recauda, gárdase para facer a festa do ano seguinte. Por outra banda, a outra das personaxes tradicionais da que vos ia falar hoxe é a máscara, que tamén se lle pode chamar Carantoña. Antigamente chamabanlle así, e ainda hai quen, a día de hoxe, a sigue denominando desta maneira. Esta personaxe recuperouse grazas á Asociación de Mulleres da Xironda no 2004. Ten un traxe moi elaborado e moi completo. Consta de carauta, chaqueta, camisa, medias, guantes, garabata, faixa, pantalón, chocallos, látigo e zapatos. A careta é moi importante. Na mitra das caretas podemos atopar diferentes cousas. Podemos encontrarnos paisaxes da aldea, incluso tamén monumentos da aldea, e noutras ocasións atopamos tamén animais, plantas ou vegetación autóctonas. Aquí teño varios exemplos. Neste caso é a miña careta, ten un toxo, que é, bueno, pois, flora autóctona. Teño tamén esta careta, que na mitra ten unha raposa, fauna autóctona. E tamén temos esta, que, como podedes ver, ten unha paisaxe. E é a leira na que se planta o pan para facermos a figura da que falamos antes, o entroido, a careta da miña irmá. E a verdade é que non teño exemplos aquí con caretas de monumentos, pero hai bastantes. Como están feitas estas caretas? Normalmente están feitas de algún tipo de madeira lixeira para que sean millores de levar. A barba suele ser de pel de coello e a parte de atrás tamén adoita ser de pel. Bueno, neste caso é da miña irmá, é de pel de gacela, pero non é autóctona. Tamén hai moitas que teñen raposos e conservan tamén a cabeza e o rabo do animal. Tamén hai xente que se non as quere facer con pel de verdade, as fai con algún tipo de tela sintética, imitando a pel. Creo que é un elemento moi importante, dado que todas as pinturas son diferentes, hai animais diferentes, é algo moi persoal, e a nivel cultural é moi interesante. Por outro lado, temos a chaqueta. A chaqueta normalmente é granate, ten moitísimo detalle. Guatas, puntillas de todas as cores, especialmente douradas, e destaca nas costas un rosetón de cores. Por outro lado, temos camisa, medias e guantes. Estes tres elementos son brancos e as medias son caladas. Mentras que a corbata e a faixa son vermellas e os zapatos negros. E, bueno, o pantalón tamén é branco e de liño e normalmente ten moitos pompóns colgando.
Despois temos os chocallos, que é o que andamos a facer barullo pola rúa, e o látigo, para apartar a xente. Que fai esta personaxe? Esta personaxe, pois, sae o domingo de corredoiro antes de Entroido, e logo, para iniciar o Entroido, damos a benvida ao Entroido, agardando a xente a saída da misa, que sempre agardan a este personaxe con emoción, e correndo polas rúas. Normalmente corremos de rúa en rúa, visitamos os veciños, sacannos cousas das casas para comer, para beber, licor, doces, toda a clase de cousas, e apartamos a xente con un látigo, pois, cando se nos mete no medio. En síntese, estas son as figuras principais do noso Entroido. Podemos concluir dicindo que o Entroido da Xironda é moi especial, xa que combina tradición, traballo comunitario e moita historia. E acordarnos de que esta tradición segue viva grazas ás persoas que se esforzan por mantela e que a celebran cada ano. Moitas gracias por escoitarme e agardo que vos gustara. Bueno, retomamos xa esta conversa, pasamos xa a segunda mesa, despois desta primeira parte, que a verdade foi moi enriquecedora, estivo moi interesante, pero agora temos connosco a varias persoas de distintos entroidos que nos van a falar un pouco pois da súa perspectiva. Non? Temos connosco a Lucía Randino, troteira de Bande, moi boas, benvida. Boas, gracias. Temos connosco tamén a Miriam Opazo, entroido de Xinzo, moi boas. Tamén a Carla Domínguez, tamén troteira de Bande. Boas. Moi boas, graciñas por estar. E Álex Pérez de Maceda, do entroido de Maceda, non? Sí, moi boas. Bueno, como digo, graciñas por estar aquí nesta segunda mesa. Saberdes ahora como xa rachan os nervios cando levamos máis de dúas preguntas, pero a primeira pregunta que vos quería facer, non? Un pouco volvendo ao que dicíamos antes, non? Que significado ten para vos o entroido, non? Porque, como decía, non, para moita xente é algo máis do que unha festa, non? Eu vou contigo, Miriam, que significado ten? Para min o entroido é, ou polo menos deberá ser, a confirmación un pouco do que escribía Castelao, de que a tradición non é a historia, senón que é a eternidade. Quero decir, que non é algo intocable, unha parte do pasado intocable encapsulada, senón que deberá ser algo vivo, que muta, que se adapta aos tempos porque precisamente nace da xente. O problema tamén está precisamente niso, en cando confundimos quizáis esa evolución lóxica dunha tradición coa desnaturalización. Claro. E vos, Lucía, cara que sodes troteiras dunha zona onde o entroido tamén é moi tradicional, que significado ten para vos? Pois, para min, o entroido é unha parte moi importante da miña vida. Eu levo sendo troteira toda a vida, o sea, eu xa cando tiña 2 anos xa tiñamos traxe, na escola sempre nos axudaron a facer os traxes, nos entroidos, para min é moi importante, é a mellor época do ano, tamén me ve moito de familia, entón, para min é moi importante, é algo que non esquezo nunca. Eu creo que ao ver tantos entroidos diferentes é moi personal. En cada zona, pois, o entroido forma parte de ti. Non só eso, senón que un orgullo con todo o esforzo que houve nun pasado para poder recuperar as tradicións. E tamén, bueno, primeiro vamos con Álex, un pouco tamén que significado ten o entroido, e logo xa aproveito para preguntarvos se nas vosas familias tamén eran partícipes activos do entroido, non? Bueno, pois para nós o entroido vai moitísimo máis alá do que aquí se indica como un entroido xeral, non? Hai felos que xa desde pasadas as campanadas visten o cinto de chocas. Bueno, isto ven de hai moito tempo atrás, dunha época exactamente na que, bueno, intentaban como eso, aproveitaban para burlar un pouco as autoridades tamén, bueno, en xeito modo, en canto podemos vestimos o traxe. O felo tamén non ten datas exactas, o sea, o felo sale en canto pode, pon o traxe e sale por aí. Entón, sí que é verdad que, bueno, intentamos ter moi preto o noso, pero tamén é verdade que vestímonos fora, en mascaradas, xuntanzas,
así encontros organizados de outros entroidos de fora, de época, pero bueno, que disfrutamos a tope tamén. No teu caso, e xa continuo con Miren, tamén na túa familia tamén foron e son partícipes activos do entroido? Pois é moi gracioso porque miña nai é de Viana do Bolo. Entón a min sempre me inculcou que, bueno, que tiña que ser boteiro, tal, que o entroido dela, de cando era pequeniña, pero claro, eu criei-me en Maceda toda a miña vida, eu desde pequeniño papei o entroido de Maceda, papei o felo, e foi algo que xa nada máis o vin e desde pequeniño namoroume. Entón... Xa iches pa competencia. Xa, bueno, hombre. Eu sí que é certo que os meus pais, como son os dous de distintas aldeas, miña nai de feito de fora do concello de Xinzo, meu pai é dunha aldea do concello, pero que é certo que o entroido en sí se vive máis no que a vila, aínda que meu avó e meu pai sí que puxeron a pantalla, son un pouco esa confirmación de que o entroido mámase, porque foi a primeira quizáis da familia, a primeira xeración en nacer en Xinzo, eu non concibo a vida sen o entroido. Claro. E no vosso caso, en Bande? Pois para min, bueno, miña familia troteira, meu pai era troteiro, agora xa non pon o traxe, pero miñas primas, meus tíos, sí que foron os que sempre están aí dicíndome, ensinándome do entroido, dos troteiros e de todo. Miña nai, como miña nai non é de aquí, bueno, criouse en Francia toda a súa infancia, pois nunca me ensinou, viu moi tarde, pero meus tíos e miñas primas, sobre todo, foron as que máis me ensinaron. Eu, meus pais nunca tiveron relación cos entroidos, de feito a miña nai é de Chantada, e meu pai sí que de Bande. Eu como pobo, pois estou super arraigada, entón todo o que sea a tradición, a cultura, encántame. Entón, pois de Lucía e máis amigas de falarme dos troteiros, pois entrou mo tal, entón empezaron a dicir ben, e provei e pois son nova no tema dos troteiros. E tamén falábamos na anterior mesa, non, de que os entroidos en algúns casos pois desapareceron pois polo despoboamento, outros casos tamén pola presión do franquismo e da ditadura, non? Entón, estamos agora nun proceso xa dende hai 2 décadas, pero que cada vez vai a máis, no que se van recuperando máis entroidos. No vosso caso, por exemplo, en Bande, que vos teñen contado, quer dicir, desapareceu, non? En Bande desapareceu e recuperouse moitas veces. Sabemos que antes da guerra os troteiros xa saían, pero obviamente ca chegada da guerra non podía sair ca cara tapada, había moitas prohibicións, entonces deixaron de sair. Novamente, nos anos 50 e 60, intentouse volver a recuperar, pero a emigración fixo que se fora todo o mundo das aldeas e que non. Despois, xa nos anos 80, outra vez, os que tiñan traxe quedaban en polo os martes e os domingos, pero tampouco foi unha cousa moi grande. Despois xa, nos anos 2000, sí que se recuperou, xuntáronse mozas de Bande, que quixeron recuperar a máscara e decidiron pois falar ca xente de Bande, ca súas familias, e recuperaron algúns traxes, e desde aquela, afortunadamente, non paramos. Xa tivo continuidade, non? Tamén todo ese pasado deixou pois unha pegada nos traxes, nas fotos que se utilizan nos chapeus, pois moitas son postais da xente emigrada e jolín, é unha pena que se perdera, pero o feito de que quedara unha pegada, pois que nos recorde ese pasado histórico que ten o traxe. Por exemplo, en Maceda tamén un pouco, quer dicir, os felos nalgún momento deixaron de saír, non? Quer dicir, como foi todo iso? En Maceda, como en prácticamente todos os entroidos, houve unha pegada bastante importante co tema de franquismo, como ben decían as miñas compañeiras, e todo isto, o sea, o tema da migración supuxo unha saída de homes, sobre todo moi importante, que antes eran os que vestían o traxe, hasta fai relativamente pouco non había mulleres que vestiran o noso traxe de felo, e tamén pola falta de poboación no rural. O sea, agora sí que é verdad que estamos nunha época que está en auxe, non do rural, que tamén iban sendo horas, que pode ser tamén a raíz da pandemia, ou
ou da xente que se percata que realmente sen o rural non somos nada. Entón, pois, bueno, sí que estamos nunha época de máis como retomar, revivir e revitalizar cousas que se esqueceron ou se foron perdendo pouquiño a pouco. Tamén en Xinzo supoño que o proceso é un pouco semellante aos outros entroidos, non? Sí, en Xinzo é certo que malia as restriccións do franquismo nunca deixou de celebrarse. De feito, penso que foi no 1943, se non me equivoco, o gobernador civil daquelas impuxera varias multas, creo que por festexar concretamente o enterro da sardiña, e mesmo meter algúns veciños na cadea. E lonxe de servir isto para evitar que se festexara, o que fixo a xente foi darlle a volta e facer unha entroidada maravillosa que foi durante toda a semana que esta xente botou na cadea, ir ali diariamente toda a vila, levarlles comida, bebida, tabaco, que daquela escaseaba. Entón, nunca se perdeu como tal, pero sí que é certo que houbo quizáis certa desvirtuación, o mellor do que é o traxe da pantalla, e aí sí que, ou das partes máis tradicionais do entroido, aí sí que tivo un papel para mí moi importante a Asociación Cultural A Pantalla, sobre todo niso, entre aspas, a recuperación do traxe, a recreación ou a adaptación de determinadas partes máis tradicionais do entroido. Vamos ver tamén que tedes por aquí exposto, non, un pouco que trouxestes os vosos entroidos. Entón, continúo contigo, Miriam, móstranos un poquinho aí, explícanos o que tes aí e que elementos ten. Vale, pues temos aquí a máscara da pantalla que temos o que é a cara, que está feita cun sombreiro de feltro, tanto os ollos como o nariz como as orellas e os reforzos fanse co alerón do sombreiro. O cucurucho que é de cartón e leva moitas capas de papel de periódico pegado con engrudo, que é unha mistura de auga e fariña. No voso caso, no voso entroido, tedes esta figura, non? Pero quero dicir, que máis elementos ten o entroido? Quero dicir, un pouco que falábamos tamén na anterior mesa, non? Tedes varios días, tedes varias actividades, explícanos un poquinho, porque aparte é un dos máis, digamos, máis completos que hai, non? Pois, ademais da figura da pantalla, que é un pouco a autoridade que se encarga de controlar que todo funcione no entroido, que todo o mundo vaya disfrazado, temos o primeiro fin de semana que comeza co domingo fareleiro, que é pois a farelada, a tirar farelos na praza e mancharnos todos, que nos gusta moito, para mí un dos mellores días, e iso que son celíaca, e ali fariña triga polo aire. Despois o seguinte domingo, que é o domingo leiro, e o sábado facemos o colgamento do meco, que é unha destas recreacións que se fai grazas ao traballo da Asociación A Pantalla, e no domingo leiro pois xogamos as olas, cas olas de barro agora faise por turnos, que me parece un avance maravilloso. Tamén grazas á Asociación A Pantalla, hai moito que agradecerlle á asociación. Tírase a ola e nun primeiro momento xogábase a quen lle caera, pois pagaba a ronda de viño. Claro. E tamén no voso caso en Bande, explícadenos un pouco o que tedes por aquí, porque, bueno, ten o seu aquel. Bueno, pois o noso basicamente é un chapeo de palla que está coberto por unha tea de cor, do cor que calquera cor o que ti queiras, e leva uns flecos aos lados, e algo moi característico noso é o tapete para taparse a cara, que, bueno, normalmente soen ser doutra forma, un pouco máis, para que se vexa un pouco máis. A min a xente dime que non sabe como vexo por aquí, pero sí que vexo. Leva uns lazos sempre. Bueno, no noso traxe ten un montón de lazos por todos lados, de cores, ou que sexa, e levamos fotos ou postais. Antigamente eran, postais de sitios ou de familiares que emigraban, ou, fotos de rapaces que iban á mili, e iso. Tamén é moi peculiar a toquilla que levamos na espalda. Podes bordar, pois, troteiros, podes bordar o teu nome, normalmente bordanse na casa. Outra cousa tamén característica que normalmente leva un espello. Esta ten, normalmente un espello gordo, tal. Sí. Contan que é por un pouco espantar o malo todo, ou senón pola fertilidade, para que reflexe na terra. Para as meigas, o mal de ollo,
un pouco todo de sempre. E no vosso caso, quero dicir, cal sería a estrutura do Entroido de banda? Porque, bueno, saídes correndo polas aldeas, non? Un pouco que facedes, que días saídes e tamén que outras cousas hai? Nos, en vez de ter un sitio no que saen, como por exemplo en Xinzo, que ven unha praza ou así, un día vas por todos os povos e a xente das aldeas pois abre a súa casa, danos de comer e eso. Afortunadamente somos máis troteiros, pero desafortunadamente cada vez hai menos xente que abra as portas. Sí, somos, bueno, vamos por todas as aldeas, chamámoslle corredoiro, bueno, paramos, botamos un foguete en todas as aldeas, pomos música, bailamos, movemos as chocas, faemos bromas á xente, un pouco iso. Despois xa tamén temos bueno, o día do desfile e temos o luns feo e o mércores de ceniza. E o luns feo é vestirse con farrapo, roupa bella, taparse a cara, porque o de taparse a cara é importante. Vamos tamén dunha aldea a outra e colgamos o meco. E despois xa o mércores de ceniza, pois é como é o enterro da sardiña, que fan unha sardiña grande, enganchanlle paus e vamos as mulleres normalmente íbamos de viúvas, de negro, chorando, queimamos a sardiña. E no vosso caso en Maceda, quero dicir, tedes, bueno, os felos son unha parte, non? Pero quero dicir, hai unha serie de actividades, non? De ritos e estrutura que tamén o fai un dos entroidos máis coñecidos e importantes, non? Bueno, en Maceda a figura principal da nosa tradición é o felo. Tamén temos como acto posterior ao percorrido o Sábado Grande, temos a Baixada Amarela, que tamén foi, pois, bueno, unha tradición que se foi recuperando pouquiño a pouco. Explico vos tamén un pouquiño, a ver se o dou collido, se non se me caiga todo. Ai, mamá. Aquí está, vale. Explico vos un pouquiño como é a nosa carauta. A nosa carauta compónse da mistra de latón e da cara de madeira, forrada con peles, algunhas sintéticas, outras son reais. O rabo normalmente é de raposo, tamén pode habelo sintético ou real. Cólgannos os perillos, 2 perillos, un a cada lado da mistra e pouquiño máis, o sea, a nosa sonrisa así burlona é tan característica nosa. Pero sí, a Baixada Amarela tamén é unha figura nosa, pero é o que che digo, o sea, a principal é o felo. O felo, sí. E logo tes tamén hai o fiadeiro en Carguizoi. O fiadeiro en Carguizoi, os reinaos, que tamén... Reinaos que tamén se recuperaron, non? Sí, estánse recuperando pouquiño a pouco. Bueno, a organización cada vez vai a máis. É bonito tamén ver como todo se vai podendo revivir pouco a pouco, pero sobre todo nós o que pedimos é, bueno, respeto máximo, porque leva un traballo detrás moi importante que moitas veces a xente non se dá conta. Claro. E ademais, comentabas ti, non, do que do felo, desa sonrisa burlona, non? Porque, claro, moita xente ve ás veces un felo, pensa que é un peliqueiro, porque os traxes son parecidos, pero logo vos tedes un comportamento moi de trasno, non? Quer dizer, é radicalmente oposto como pode ser un peliqueiro. Claro. A ver, a nós o que nos diferencia, si a xente se dá conta, realmente son certas cousas dos nosos traxes. Non chegan a ser iguales, que pasa que a simple vista sí que é verdad que é moi fácil confundilos. Pero o que máis diferencia o felo é a súa personalidade. O sea, o felo é como para nós nos gusta decir tanto, o felo é traste, completamente. A troula vaille moitísimo, nos collemos, xogamos, bailamos, facemos as de Cristo. Pero sí, o felo é completamente diferente ao peliqueiro, o cigarrón, todo o que se lle poda... Pero a xente ten por respeto, ainda que xa destrastes, non ten por respeto, quer dicir, iso é unha figura que impón respeto. A ver, a xente que non conoce, sí que é verdad que, o sea,
lonxa un pouco, sabes? Claro. Pero xa cando conoces as formas do felo, de como actúa o felo, entre comillas, e como facemos nós, xa hai xente que se chega, que baila con nós, que ri con nós, que xoga con nós, e que se divirte igual que a nós, o sea... Claro. E tamén unha pregunta que teño, vou contigo, Miriam, e logo xa continuo con Bosco, e é o papel da mocidade, non? Por que? Porque, bueno, aquí témolo na mesa ben reflexado, non? Pero o que comentaba antes, vos citastes o tema do despoboamento, de que a xente vai abandonando o rural, que iso vai danando as aldeas, non? E incluso os propios entroidos, pero vemos como moitísimos entroidos, e esta mes é un exemplo, a xente máis nova está collendo o relevo e está sostendo esas tradicións, non? Entón, que papel ten, por exemplo, en Xinzo a xente máis nova? A xente máis nova, supoño, en Xinzo, supoño que igual que no resto de entroidos, xoga un papel moi importante, sobre todo a hora de asegurar un relevo xeracional para a figura que a pantalla, para un pouco tomar ese relevo tamén das parodias maravillosas que se fan nas mañas do entroido na Rúa dos Viños en Xinzo, e sobre todo para asegurar a pervivencia de todo isto que ao final é a tradición do entroido, que é o que nace da xente. Claro. Por exemplo, en Bande, que tamén incluso ali o despoboamento, claro, é moi agudizado, vos podes ver, non, que cada vez hai menos xente nova, pouco que papel ten aí no entroido? Pois Carla pode volo decir mellor que a ninguén, que cada vez hai máis xente nova que se anima, xa sexa porque falan amigos con eles, porque por a súa familia ou por o que sexa, pero cada vez hai rapaces moi pequenos, máis xente. Eu creo que é un caso máis xeral que o do entroido. Si que eu personalmente noto que fai uns anos todo o que era o galego, a cultura galega, de feito estuvemoslo falando outro día, estaba máis... non se falaba tanto, non, e hoxe en día, por exemplo, hai moita máis música en galego, ou polo menos atrapa máis a xente xoven e máis famosa. Entón sí que notamos como que está se poñendo máis de moda, aunque sona mal, porque non é unha cousa que se teña que pôr de moda. Sí. Pero bueno, pola miña parte, a min alégrame que a xente ame unha cousa tan bonita como é Galicia, o galego e as tradicións. E tamén, bueno, en Maceda, quero dicir, tamén a xente nova tedese tanto de felo como noutras cousas, vamos, un papel fundamental, non? Bueno, nós temos cada vez máis, pero temos moitísimos feliños e feliñas pequenos e pequenas. No meu caso, eu comecei a vestirme tamén alrededor dos 4 anos, e dende entón non parei, pero bueno, eso realmente é o bonito, non? Ver que temos unha canteira, ou por así decir, un respaldo moi importante, que é, bueno, fermoso de ver, que fai que a tradición perdure. O sea, a nós o que máis nos gusta é ver a un home de 60 cun neniño de 7 ao lado. Entón, pois, bueno, é algo que a nosa cohesión caracterízanos moitísimo, e que fai o entroido, pois, máis duradeiro, por así decir. Claro. E tamén un tema interesante que un pouco xa adiantabas aí, non? E é que comentábamos antes na anterior mesa, bueno, de que moitas veces hai xente nova que sabe máis, pois, de culturas de fora, como decíamos, todo este fenómeno da cultura coreana, pero tamén da xente adulta que se sabe máis de moitos outros sitios, non? Que do seu propio territorio. Entón, vos pensades que tamén vedes, non, como na xente nova, que todo isto contribúa, non, a poder coñecer máis o que tes aquí, a valorizalo máis e a poñelo en valor? Sí, a ver, eu, por exemplo, os meus pais non eran troteiros, pero ao final ti seres un pouco curioso, vas tirando, e a min chamame máis o que é meu que, jolín, sí, sempre che gusta saber máis un pouco do resto de culturas, pero eu creo que todo o mundo quere máis o que é teu propio. Aparte, eu non teño o sentimento que teño polas miñas cousas, ese sentimento de arraigo e de pertenza, que de outras tradicións que non teñen nada que ver. Claro. Sí, o sea, está moi ben que ti empeces desde pequeno ou calquera cousa así. Eu xa con 2 anos xa tiña traxe, pero
tamén está é increíble, a mí parece moi increíble que xente como Carla ou xente máis maior se interese por o Entroido, ou xente que xa non vive aquí se interese e queira participar, bueno, desde o respeto queira participar e facer o traxe ou o que sexa. De feito, temos hai troteiros que non son de bande, non teñen que ver con bande, e participan. Non? Sí, o mozo de miña prima é de Coruña, e desde que leva con miña prima A Eloi, non? Eloi, a Eloi, que lle mandamos un saúdo. Un saúdo para Eloi e para Maica. Que é un gran amigo. Pois Eloi quere moitísimo o de aquí e il é troteiro, pero vamos, o primeiro, vamos. E ademais é unha das grandes figuras en Entroido, que o Trevo Porco é moi coñecido. Sí. Rimos, pero é moi coñecido para aí adiante e é unha persoa que tamén pon en valor moito que a nosa cultura, nos seus entroidos. Bueno, tamén aproveitamos para mandarlle un saúdo e a Maica tamén, que estivo nas charlas Orgullo Galego ano pasado, pero tamén retomando un pouco eso, en Xinzo, non sei se ti pensas, non, que o Entroido e coa potencialidade que ten tamén cara fora pode xerar incluso pois, na xente máis moza, non, ese sentimento de apego e de identidade co seu. Sí, eu de feito sempre digo que mentras o Entroido sexa nos seremos e que mentras fagamos Entroido estaremos facendo país. Eu son orgullosamente da Limia e hai moitas cousas na Limia polas que un pode sentirse orgulloso, pero eu penso que se algo a min me bate no peito, se me enche a boca ao dicir que son de Xinzo, claro, precisamente polo Entroido. Entón é un elemento lóxicamente que reforza moito eses vínculos cunha identidade colectiva. Claro. E no vosso caso, bueno, ademais en Maceda eu xusto a semana pasada estiven ali dando unha charla no instituto e sí que un pouco o profesorado non tamén dicía aquí o Entroido tamén é algo que a xente que, bueno, que marca as súas vidas tamén de algún xeito, non? Sí, o sea, completamente. Eu o que penso tamén é que o Entroido non é como para recalcalo, sabes? Non hai que reivindicar nada. É dicir, cada Entroido ten unha idiosincrasia xa moi propia, non? E como decía Carla antes, eu creo que é máis cousa de curiosidade e interese que cada persoa se sinta orgullosa de ser galega e de ter cousas tan bonitas e tan culturales como temos, non? Entón, se queres vir a Maceda ou a Serra, queres vivir un Entroido con nós e disfrutalo tanto como a nós ou casi parecido, ben, o sea, as portas están abertas. Que pasa? Que hai xente que ese interese como que lle perde. E é algo moi triste. Claro, claro. E tamén un fenómeno aí que é interesante, non? Que é o tema das masificacións, e que cada vez, por exemplo, vos aí vai moita xente a Baixada Amarela, pero quero dicir, como vivides, non? Que cada vez vai máis xente, en algúns casos igual en Xinzo tamén hai moita máis xente que, por exemplo, nos entroidos de bande ou doutros, non? Pouco como vivides este fenómeno e como o percibides, non? Vou contigo, non? Eu creo que o que pasa un pouco co tema da masificación é que o Entroido pasa de ser unha festa vivida a unha festa observada. Xa. Entón, o Entroido en sí non é unha festa que nace para ser mirada, senón que nace para ser feito. Claro. E cando pasamos a que hai moitísima máis xente, digamos, espectadora, que suxeito, que participando, pois rompese un pouco esas lóxicas pois da complicidade, da transgresión, claro, até que punto unha festa libre cando está constantemente vixiada, claro, igual deixa de ser tan libre. Claro. Como vivides vos, entendo que, claro, o Entroido en banda ainda non está nesa fase como pode estar Xinzo, non? Pero quero dicir, como percibides vos isto de que vai a xente de fora, que a gran maioría vai con respeto e con interese, non? Nós non temos moita masificación, pero bueno, sí que veñen fotógrafos, a televisión, moitas veces tamén, bueno, o Luz Feo sí que ven máis xente, pero a min non me parece mal que veñan, obviamente non é o mismo en bande que en Xinzo, non me parece mal que veñan, sempre que veñan dende o respeto, obviamente, a ensinar o noso. É unha cousa que teño que decir, que me dá moita rabia, que sempre ven a Televisión de Galicia e sempre nos chaman troiteiros. Por favor, non somos troiteiros, somos troteiros.
unha vez incluso nos chamaron froiteiros. Por favor. Eso, entón, a min pareceme ben, pero si ves, nos grabas, nos entrevistas, por favor, se va a subir unha noticia, Pongo nome ben. Grazas. Si, non está para nada masificado, está ben que veñan, a min gustame que coñezan as miñas tradicións tamén, pero tamén creo que o feito de que non este pensado para que sea un atractivo turístico axuda. O corredoiro non está pensado para atraer a xente de fora, senón para alegrar a xente dos povos, que para min é o principal. Primeiro alegrarnos a nós, e que nós disfrutemos das nosas tradicións, e despois que o resto se queren as poidan disfrutar. Claro. Como vesti, este tema é un tema complexo, non? Que, bueno, e en Maceda, quero dicir, o Entroido convive moi ben, pero que opinión tes ti? No, a ver, o tema da masificación, a masificación non é complicada sempre cando a xente saiba onde está, sabes? É de que no sitio no que está hai unha forma de vivir, non? É que no momento no que tú vas, teste como que acoplar a ela. A nós parecenos, de maravilla que veña xente, para nós é un orgullo, non? Que o noso Entroido pois cada vez sexa máis visto, máis visitado, máis falado, pero con certo respeto tamén. O sea, temos organizacións, pautas que dan esas organizacións, tamén o que máis se pide é que se respeten as aldeas, o sea, intentar deixar o mínimo lixo posible, respetar sobre todo os sitios que se habilitan, que son palleiras normalmente dos veciños. Entón, sobre todo, que faltaría máis dicilo, a figura do felo. Xa nos temos atopado en situacións de xente que non se informa o necesario ao vir a visitar o noso Entroido e levarnos un disgusto. Porque, o felo non é para andar xogando, como non é ningún dos traxes tradicionais de distintas zonas, non? Entón, eso, as masificacións son normais, cada vez máis as redes sociais están dando unha visibilidade cada vez moito máis ampla, pero tamén, igual que dan visibilidade, que aproveiten a información tamén que se dá. Entendes? O Entroido non é un carnaval, non é para nada un carnaval, o sea, é moi diferente. A nós encántanos que veña a xente, non pasa nada con que veña a xente, sempre cando eso, se respete, se teña en conta que non é un espectáculo, que é unha forma de vivilo, sentilo, facerllo pasar ben a xente, e pouco máis. Tema de fotógrafos, pois tamén, encantadísimos. O único que denunciamos nós é que o felo non debe apartarse para que a un fotógrafo lle vaya a sair ben a foto, non? Que eu creo que os fotógrafos que veñen xa están máis habituados porque son coñecedores, pero todos temos que entender o contexto de onde estamos e as maneiras burlonas e trastes que ten o felo de actuar, entre comillas, que non é un espectáculo, pero nun ámbito de respeto e información e entendimento, vivímolo todos, pero, moitísimo mellor. Que eu, enganchando con eso, tamén quero preguntarvos esas tres o tema das redes sociais, non? Un pouco enlazando de como pensades que poden ter ese papel positivo tamén para divulgar estas tradicións, esta cultura, como vedes? Parte, entendo que facedes parte delas, quero dicir, ás veces pois poden servir para desvirtuar algo, outras veces pois para dar a coñecer, non? E para que xente coñeza a cultura, un pouco, quero dicir, no caso dos vosos Entroidos, como vivides? No caso do Entroido de Xinzo, lóxicamente, ten a súa parte boa e a súa parte mala, que supoño que como con todo. No tema das redes, claro, a parte mala, hoxe todos con isto somos fotógrafos, en realidade. Entón, o problema está con este tamén boom das redes, cando se invade o espazo do rito, cando se interrompen accións, cando realmente, como dicía Alex, cando vas ao sitio sen coñecer que é o que pasa. Na banda boa, claro, o xeo Entroido de Xinzo de interese turístico internacional, o alcance que pode ter a difusión que poidas facer nas redes sociais e que non a consigues con ninguna outra cousa. Claro. Nos un pouco do que dixo antes Lucía, de,
eu prefiero que non se informa que se informe mal, porque eu sinceramente considero unha falta de respeto que vayas ao lugar, graves, fales ca xente, despois digas mal o nome. Por outra parte, nós, ao ser menos coñecidos e menos xente, o millor xa directamente os fotógrafos ou os entrevistadores xa che din, bueno, podedes pos por aí para unha foto tal e cual. Entón, bueno, a min, jolín, que se informa a xente, que se coñeza o Entroido de Bande, pareceme ben, pero non como espectáculo, como decía antes Alex. Claro. E entrando xa no final, eu quería preguntarvos un pouco, no voso caso, os vosos entroidos seguen a ser organizados principalmente pola xente da zona, está aí o tema das institucións, quero dicir, ou sigue sendo a xente que vive no lugar quen o siga organizando, non? Non sei, por exemplo, en Bande, como se conxuga eso co Concello, por exemplo? No noso caso, axúdanos moito o Concello. Ao final son cartos, a comida, o autobús que nos leva ás distintas aldeas, a organización das horas a que aldea imos ir, entón sí que nos axuda o Concello bastante, entón agradecese. Por exemplo, en Maceda? Bueno, pois nós sí que temos moitas institucións e organizacións que nos axudan. Tamén cabe dicir que son bastante prescindibles, é dicir, o Felo, como ben dicíamos antes, é un personaxe completamente libre, vale? O sea, o Entroido poderíase facer igual, o que pasa é que nós estamos completamente agradecidos cas institucións e organizacións, xa que nos axudan a que sexa todo moitísimo mellor e máis fácil. O tema de facilitar transportes para que xente se poida mover de unha vila a outra, mesmamente no Fiadeiro, que foi este sábado, se puxeron buses, exacto, e facilitan moitísimas cousas, carpas, por si o tempo non acompaña, que a xente se poda resguardar, materiais, recursos. Entón, claro, para nós é unha facilidade plus, non? Por así decir. Pero o Entroido noso poderíase facer igualmente. Que pasa é que agradecemoslo, pero bueno, amplamente. Pero para quen non o coñeza, claro, agora mesmo non é o mesmo subir andando que en bus a Castro de Escuadro, por exemplo. Non sei cando tardaría de salir, pero andando, que antes facían antigamente. Pero... Home, matador, non recomendable. Se pode ir en vehículo, inda que sexa bicicleta, por Dios, o sea, de verdad vos lo digo, pero sí, agora temos esas facilidades, pero que antes non existían, obviamente. Claro, e tamén en Xinzo, non? Quero dicir, aí entendo que como un Entroido moito máis grande, as institucións teñen un papel importante. Sí, de feito, están tendo un papel... As institucións teñen que ter un papel importante, no que ten que ver co apoio, sobre todo económico, logístico, de seguridade, de limpeza. O que está pasando en Xinzo é que, ademais dun papel importante, están tendo un papel protagonista. E incluso, dende o ano pasado, elimináronse até as comisións veciñais do Entroido. Eu penso que as institucións, ademais deste papel, xa digo, de apoio económico e logístico, deberían, sobre todo, facer un papel de protección do patrimonio cultural, da tradición, sen intentar facer esta tradición, digamos, entre aspas, vendible a un turismo masificado. Iso, despois, pois, lóxicamente, apoio ás asociacións que existan na zona, no tema da difusión, nas escolas, nos institutos. Eu penso que ese debe ser, en realidade, o papel das institucións, máis de colaboración necesaria que de protagonismo. Claro. Tamén un pouco para entrar xa na última pregunta, ao igual que dicíamos na primeira mesa, espero que aquí vos molledes máis, quería, comezo con vos, que recomendedes un Entroido, ou un libro, un documental, o que sexa, tamén relacionado co Entroido. Bueno, nós, como somos da Baixa Limia, pois recomendamos todos os traxes da Baixa Limia, os Entroidos da Baixa Limia. Sí, Madamitas de Entrimo, Follateros de Lobios e Cabreiros de Muiños. O favorito da Lucía.
E se tiveras eso que recomendar, pues, non sei, un libro, algún documental ou algo sobre Entroido? Bueno, nós non temos moita cousa así, pero acabase de sacar un libro dos entroidos do Xerés Xurés, entón, pois, iso. Dito queda. Dalle. Eu recomendo as 3 cousas. Vou recomendar un entroido que contra todo pronóstico é o entroido de Berín, que ademais estáse facendo un moi bo traballo dende tamén o propio Concello e dende as asociacións e os propios veciños de recuperación destas partes máis tradicionais que quizáis estaban máis perdidas ou máis diluídas. Un documental vou a recomendar Os Corpos, de Eloi Domínguez Serén, é un libro o que presentaron ademais 2 veciños que escribiu Xavier Domínguez e ilustrou Iria Prol, presentaron en decembro, penso, que é a guía ilustrada do Entroido galego. Dito queda, e tamén vamos a recomendar a túa curte. Xa que non o quixeches dicir ti, como era o título? Ningún Deus. Eso, Ningún Deus. Tamén vamos a recomendala, que eu creo que a vin... Vímosla no Museo... Sí, no Museo Galego Galego foi? do Hai 2 Entroido. anos ou 3? Hai 2 veráns, creo. Por aí, 2 ou 3... Pois veña, recomendado queda. E agora, para Maceda, quedalle o broche final, recomendación. Bueno, a ver, eu obviamente vou recomendar o noso Entroido para que non sepa como vivimos ali, pois que se achegue con toda a ansia, inda que así tamén recomendo todo o Entroido galego, que é unha maravilla na súa totalidade, o sea, como libros temos o último que se fixo sobre o entroidiño galego e, por suposto, calquera publicación de Emilio Araúxo, que é super boa recomendación e reflicte moi ben como temos a nosa forma de troulear. Pois con esas recomendacións vamos a deixalo aquí, que xa levamos, bastante máis dunha hora, pero eu creo que, aportamos moitísimo coñecemento, contribuímos de algún xeito, non, a que se poida poñer en valor este entroido. Como digo, esta conversa e todas as que temos sobre o entroido están subidas tanto en ebooks como en Spotify en formato podcast, tamén en vídeo do YouTube, e nada máis, deixámoslo aquí este podcast de Sen Ourense non hai país, e rematamos tamén con un vivo entroido, non? Graciñas, chao.